Carballiño, que é o mellor do terra de Galicia. É do mundo inteiro. É un pulpiño que sabe a marisco puro. A tradición da nosa terra é este pulpo maravilloso, que leva moitos anos ca mesma tradición. E o mellor pulpo que hai é o do Carballiño. Isto é un manjar. Isto cómese moi bueno, como a marisco puro. O Carballiño é a tradición máis importante que temos. A do Carballiño é un pulpo maravilla, que se ve... Por moitos anos ca tradición do pulpo, xa os abuelos e bisabuelos, e